Ninguén quere perder a oportunidade de felicitar en persoa a mellor actriz revelación dos últimos premios Goya. Fotografías para o recordo coa que é, sen dúbida, a muller do momento. Benedicta Sánchez fai gala da súa naturalidade, o igual que o fixo o soar o seu nome na gala dos Goya. Pois tuve unha reacción como cando os profesores me decían: Sánchez Vila al encerado o al mapa. Benedicta recibiu os seus 84 anos o premio de mellor actriz revelación cunha serenidade insólita. Me sorprendeu, porque decían sí, que era para min, pero non me consideraba nesa categoría. Que me daba pena ver as outras tres chicas moi majas que se quedaron sin él. Non me gusta a competición, me gusta colaborar. Con orgullo mostra o seu galardón que a tanta xente representa. Vida por vida, hai un refrán que dice primero la mía. Como vou deixar a Oliver Lache e o seu equipo sin un Goya? Como vou deixar a Galicia sin un Goya? O Ayuntamiento do Cordo, onde nací. No seu discurso sempre presente a súa terra meiga, Galicia. E no seu eterno recordo, Oliver Lache, artífice dese fenómeno chamado que arde, e todo o seu equipo. Verón a min, pero sin eles non son nada. Chea de agradecementos, describe un por enriba de todos con especial emoción. Pola filla que foi a que armou todo isto, e os netos. E para eles quedará ese Goya como recordo dunha historia entrañable, a dunha muller do rural que asistiu ao casting pola insistencia da súa filla, Emma Carina. Ela é a causa de todo, pois, como miña filla, que é o que máis debo de querer e quero, pois, pa ela, os netos. Benedicta aproveita agora para resolver as inquietudes que lle desperta a figura deste galardón. Por que ela, santo de que? Por que? Non quero saber. Allí, contame. O espírito dela anda por aí, porque nada nace, nada morre. Todo se transforma. A muller de moda do cine español non se pecha ningunha porta. Acepto o que este é o meu alcance, como cualquier outra cousa. Coa súa característica forma de ver a vida, segue, como ela di, sendo a mesma Benedicta. Eso sí, cunha xenda un pouco máis apretada. Xa comprei un blog pa ir anotando, porque me perdo. Benedicta Sánchez e o que arde xa son parte da historia dos premios Goya, a autenticidade dunha muller do Corgo que enamorou a todo o mundo do cine.